Vou a decir, primeiramente, que, en fin, o tema do discurso de odio é interesante xa só para definir o concepto. É dicir, só para definir o concepto é bastante complicado. Primeiro melón. Efectivamente, claro, o discurso de odio é unha amenaza non trivial para as nosas democracias, que presenta un problema e unha tensión porque está o tema da liberdade de expresión e, por tanto, concerne aos límites da liberdade de expresión. Entón, Robert Post dedica o seu artigo, o seu capítulo de feito, só ao problema de definir que é hate speech, que é discurso de odio. E di que hai definicións, propostas de definicións baseadas no daño que causa ese tipo de discurso. Despois hai definicións que se basan ou se fixan, se concentran só no contenido expresado propiamente no discurso de odio. Despois hai definicións que se basean nas propiedades intrínsecas da linguaxe usada, por exemplo, os insultos, que son típicos deste tipo de discurso, pois falan dese tipo de, digamos, de propiedade que contén o discurso, a linguaxe. E, finalmente, están as definicións que se basean no status social dos grupos afectados, dos grupos sociais, étnicos, relixiosos ou de xénero que resultan afectados polo uso do discurso de odio. Unha das cousas que unha coñecida autora que é feminista, por exemplo, fala do discurso de odio e do odio do discurso de odio como un acto que silencia aquelas persoas ás cales vai dirixido. O discurso de odio non só é unha ofensa, senón que tamén provoca efectos no mundo tan importantes como a discriminación ou, por exemplo, o abundamento na xerarquización da sociedade, favorecendo valores que non son democráticos ou legitimando discursos antidemocráticos e contribuindo ao silenciamento de certas minorías ou de certos digamos sectores da sociedade que ao mellor están máis expostos que outros a este tipo de prácticas. Que era non sei se vos acordades dun proxecto da mina de Corcoesto. Un día puxen un tuit en contra dese proxecto e saltaronme varias contas destas que sin nome ou con nome moi extraño para acusarme de, sempre, estás en contra dos intereses de Galicia, bla, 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 estas cosas, non? Ahora podría ser Altri, perfectamente, porque é o mesmo modus operandi. Así que esa industria do odio, porque eu creo que podemos calificar así como industria do odio, existe. E se existe porque é algo lucrativo. E se lucra porque hai unha serie de entidades ou persoas ou algún lobby que se beneficia deste odio. E, por empezar a poñer xa pausa encima da mesa e un pouco atendendo a pregunta que me deixou botando aquí amablemente Xavier, o primeiro dos problemas é definir o concepto de discurso do odio, que non é tan fácil, porque é unha noción xurídica e ni sequera dentro do mundo dos xuristas e das xuristas ni sequera hai un concepto, unha corrente común ou un consenso para decir, pois, discurso do odio é isto. Por eso tamén é cando nos atopamos con discurso de odio ou discursos de odio, ou, en inglés, por exemplo, é moi habitual que nos atopemos con hate speech ou hateful speech, vale? Que son eses discursos cargados de odio, o tema dos insultos, por exemplo, que falaba Xavier, dentro da pirámide do odio, o primeiro dos niveis, o uso de insultos, pois ben para deslegitimar ou utilizar outro tipo de argumentacións para rebater argumentos de maneira bastante torticera, por certo. Pero sí que temos un problema na definición, porque como ademais, se partimos exclusivamente do concepto xurídico, nin sequera se aplica igual en todos os países, nin sequera dentro da Unión Europea temos un consenso ou unha regulamentación que nos diga, vale, pois discurso de odio é isto en España, en Francia, en Holanda e en todos os países membros da Unión. Non existe. E se ademais deixamos esa parte como parte dese el mercado se autorregula, esas propias plataformas
que son esas empresas que intermedian, que son os intermediarios da comunicación que nos facemos, se deixamos nas súas mans que nos interactuemos ou non, ou pulsemos o botón de denunciar unha publicación por discurso de odio. Cantos daqui utilizaste ese botón de denunciar unha publicación en calquera da rede por discurso de odio? Eu o primeiro, vale? Existe. A cantos lle fixeron caso e dicir, non, pois, oye, teña razón, é certo, isto é discurso de odio. Eu estou por conocer a primeira persona que lle deron a razón en que ese era o discurso de odio. Porque, claro, limita frontalmente coa liberdade de expresión. O mellor habría que poñer, a ver, sei que queda mal decir isto, non? Pero habría que definir onde está o límite da liberdade de expresión. Vale? Porque as expresións non son todas válidas. O dereito a expresarse, sí, pero as expresións non son todas válidas. Vale? E hai formas, e a túa liberdade de expresión remata, vale, onde comeza a do outro. Vale, e isto é moi complexo, e a min falaremos de moitas cousas, vale, non quero tampouco acaparar todo o discurso, pero interésame, por exemplo, máis que o tema dos discursos, a resignificación que se fai de certos conceptos. Vale, por exemplo, España, migracións, para deixar que xa votando aquí a pregunta a Noemí, se quere tomar o testigo. O concepto de mena, hasta hai 2 ou 3 anos, pois simplemente era un término para referirse a aqueles menores non acompañados. Hoxe en día todos sabemos que mena está asociado a unha serie de prexuizos e además está utilizando con fins políticos como arma política. Vale, ese tipo de resignificacións da linguaxe me parecen preocupantes, porque además se dan desde unha parte do espectro político, ni sequera podría decir, no, é que afecta a ambos lados por igual. Esta parte da resignificación non. Hai outra parte do discurso de odio que sí, que é compartida, é esquerda e dereita, pero esta parte da resignificación a mí me dá máis a sensación de que está máis próximo con algo que nos queda... Ten como se fora rodas torcidas e vai para a dereita un pouco. Teño aquí un texto que está redactado pola Comisión Europea contra o Racismo e a Intolerancia. En este documento defínese o discurso odio do seguinte xeito. El discurso de odio a efectos de la recomendación debe entenderse como el uso de una o más formas de expresión específicas, por ejemplo la defensa, promoción o instigación del odio, la humillación o el menosprecio de una persona o grupo de personas, así como el acoso, descrédito, difusión de estereotipos negativos o estigmatización o amenaza con respecto a dicha persona o grupo de personas, y la justificación de esas manifestaciones basada en una lista no exhaustiva de características personales o estados que incluyen raza, color, idioma, religión o creencias, nacionalidad u origen nacional o étnico, al igual que la ascendencia, edad, discapacidad, sexo, género, identidad de género e orientación sexual. Neste estudio que estou facendo, digamos que hai 3 aspectos, non, que estou analizando e estudiando, que son, por unha parte, pois o léxico que se utiliza, non, pois para falar dos migrantes ou dos procesos migratorios, pois tamén os procesos así de metafóricos, as metáforas que se utilizan pois para o mesmo, non, para falar dos inmigrantes ou da migración en xeral, e logo a argumentación, non? Que argumentos se utilizan estes partidos de ultradereita pois para digamos transmitir a súa ideoloxía ou as súas ideas políticas, non? Teño aquí, fixen por exemplo, unha pequena escolma de termos, non? Que utilizan, por exemplo, nas redes, e é unha pequena escolma, non? Son algunhas que me gustaría ler, e teño que dicir que todo isto está sacado das publicacións de Twitter e de Facebook dos 2 partidos, pois palabras sacadas deses tweets que non foron en ningún momento eliminados da rede nin denunciados, entendo, porque siguen aí visibles e presentes, por exemplo, para denominar os estranxeiros violadores, delincuentes, manadas de salvajes, agresores, turba de ilegales, manaditas, bestias, bandas de extranjeros, ocupas, monstruos, malnacidos.
extranjeros multireincidentes, ¿no? Todo esto, todo este discurso... En contas oficiales. En contas oficiais, sí, son as contas do partido, dos presidentes, dos portavoces parlamentarios, non? Pois todo isto está nestas publicacións, non foi apartado nin eliminado, e bueno, pois claro, quero dicir, as definicións están ben, pero logo o que eu penso que todavía falta é ese paso de implementación e de aplicación, non? Entendo que pois por preservar, non? Pois o que entendemos que é un dereito fundamental, non? Nunha democracia moderna que é a liberdade de expresión. Hai un debate acerca do que constitúe unha democracia, non? Entón hai quen pensa que iría en contra dunha democracia pois ilegalizar un partido e que ademais se pode xerar unha especie de corrente de reacción e de que o partido sexa visto como un mártir, non? Entón que podería un efecto non desexado, non? Claro, que podería que poda favorecer máis que podería todavía favorecer máis o propio partido, sí. Aí retomando Aristóteles, os tres modos da persuasión, izos, logos e pazos, como o discurso de odio fundamentalmente afecta ao izos desa entidade que está afectando, como se deshumaniza, como se un pouco en último término se quere mostrar que non é un interlocutor válido, que non forma membros deste grupo e todos podemos criticalo, vapulealo, humillalo sin ningún tipo de problema. E hai outro concepto tamén que a mí me chamou a atención, que mencionabas antes, e me interesa, que é o concepto do silencio. Non só silenciar a esa xente ou a eses grupos sobre os que se fai o discurso de odio, que se atacan directamente, senón que tamén ese discurso fai que os moderados, os que saben un pouco a defenderse, se silencien. Entonces crea, desde o meu punto de vista, roubando o concepto de Chris Berg, concepto de prisma sobre espello. Había esta idea de que as redes sociais son un espello de como funciona a sociedade, pero el ven a argumentar un pouco de son un prisma, o que nos ofrecen é unha visión distorsionada, que ese discurso que sobre todo impera nas redes sociais nos fai ver que a sociedade é dunha forma que cando nós pensamos e rompemos esa barreira non é tan forte, porque eso provoca non só ese silencio da xente atacada, senón da xente moderada, da xente que non ten esas visión instrumentos, que ante verse sometida a ese odio, mira, que se eu me manifesto podo ser víctima tamén dese discurso de odio, bueno, me silencio. E iso creo que tamén é un efecto moi perxudicial, non só a eses grupos directamente atacados, sino que ao final acaban se vendo afectados por ese discurso. Temos esta ilusión de que o que pasa nas redes é o que pasa na sociedade, pero é un pouco o mesmo que comentábamos instantes detrás, de as inteligencias artificiais representan non o que son as sociedades, non? Son racistas porque non somos racistas, son capacitistas porque non somos capacitistas, pero claro, hai que lembrar que efectivamente hai moita verdade aí, porque moitos datos representan, pois non van representar a utopía cando non vivimos na utopía, pero esa información tamén é información moi nesgada, no sentido de que os silencios son moi elocuentes tamén. Quen non está nas grandes redes sociais, non? Quen non ten voz nesas redes sociais, quen non ten datos, non sei, nos sistemas que recopilan donde se sube a xente os autobuses. É que a tecnoloxía ven con ese halo de vamos a solucionar problemas, pero na trayectoria que sufriu como profesión, intentando facerse un oco entre as grandes enxeñerías, o que perdemos no mundo da tecnoloxía foi o acompañamento das humanidades. Non hai ningún tipo de reflexión filosófica, humanística, sociolóxica
na formación de alguén que acaba construindo algoritmos para tomar decisións ou para axudar a tomar decisións a persoas. Entón, cal é o problema? Aquí, a min ás veces dá má sensación de que estamos mirando a punta do dedo cando falamos do discurso de odio, porque está moi amplificado, é un problema desde logo moi grande, grazas a toda a tecnoloxía que convertiu en algo do que prácticamente non podemos escapar de novo nas sociedades occidentais. Pero, ao final, que é o que está pasando aquí? O que está pasando é que nos convertimos nun produto neste tecnocapitalismo no que todo o que nos vertemos nesas redes sociais, neses produtos, se convirte en algo para coñecernos mellor, para silenciarnos, ou para vendernos cousas, ou para manexar a nosa orientación política, ou cara onde é máis seguro aliñarse porque parece que estou no grupo. A min últimamente gustaríame como poñer en tela de xuicio de que chamemos redes sociais o que se coñece como rede social, porque que hai de social en estar pasando vídeos en TikTok? Non hai nada de social en iso, non? O mesmo en Instagram, onde está a parte social, a parte que nos convirte en persoas que vivimos en comunidade, que non podemos vivir illadas unhas de outras en 2025, non? Ese por un lado. Entón, por que seguimos permitindo que nos vendan, que nos fagan marketing de cousas que non están axudando a democracia? Porque non están deseñadas para iso. Porque as persoas que o fan non teñen a formación e non teñen o interese, non? Eso por un lado. A parte de non é un sitio que nos une. Derivada diso, enlazado co que dicía Noemí, claro, bueno, repetise varias veces, non? O dereito máximo á liberdade de expresión. Claro, pero se ese dereito é un dereito individual, como é iso compatible con construirmos colectivamente a sociedade na que todos vivimos, non? Eso choca de xeito natural. Entón, eu, de novo, fago orda, digo, non creo que se temos que construir unha sociedade na que temos que vivir en comunidade, traballar xuntas, colectivizar moitos aspectos, o dereito á liberdade de expresión teña que ser aquilo polo que loitamos en primeiro lugar. Creo que hai outras cousas máis necesarias e que esa loita da que non se fala, porque é un debate moi complicado, está na raíz de moitos problemas. De feito, os partidos, este tipo de partidos utilizan moitas veces ese argumento da liberdade de expresión, de non ser políticamente correctos, de poder dicir, poder falar, non? Como unha vía de amplificar tamén as súas opinións, pero sempre moitas veces se refiren a liberdade de expresión, non? Que eles din e manifestan o que o sentido común do cidadano medio pode, non? Moitos destes grupos de extrema dereita a nivel europeo, pero tamén internacional, respáldanse moito neste pensamento, presentándose, e penso que isto conecta moito con a xuventude que está agora a seguir estes movimentos, deixándose influir por eles, a idea de que son como subversivos, sí, totalmente, o antisistema. Hombre, non sei se responde a, o sea, se o feito de resultaren atractivos é porque apelan á rebeldía, senón máis porque ofrecen respostas fáciles a problemas complicados. O sea, ti se és un adolescente branco, cisetero en Europa de 2025, imagino que tens que ter moitas dúbidas de cal é a tua identidade, cal é o teu grupo, que se espera de ti, que no, o sea, tes máis claro máis o que non debes facer. ¿Para cuándo el Día del Hombre? Exacto. Pero non me gusta nada tampouco. Claro, dentro dos feminismos este é un tema moi candente, non? Hai xente que non paso polo feito de que o feminismo foi demasiado lejos, ahora el culpa das feministas que os nenos se sintan solos. Non, pero é certo que dentro dese proceso natural que todas vivimos cando estás buscando esa identidade na adolescencia, sabemos que, volvemos ao tema da rede social, non? Esa búsqueda do grupo, de quen son eu, a quen me parezo, quen é o meu modelo, que quero ser, todas esas preguntas
se antes as facíamos pois nun parque tal, agora hai unha serie de presións que moitas veces non as faz con ninguén e as faz pois vendo os vídeos de Albizu, sabes? Entón son respostas fáciles, mira, non é o teu problema, non busques, ti xa estás ben como estás. Entón, claro, é o fácil, non? É dicir, vale, eu estou aquí, todos os meus medos non son medos, están me dicindo que todos os problemas son de fora e que teñen un enemigo fácil, facilmente etiquetable, facilmente odiable. Entón, bueno. Tenía ali un... Sí, mira, xusto a colación deso, este autor que vos comentaba antes, escribe de socioloxía, decía que as redes sociais son un espacio onde negociamos a nosa identidade. E ten unhas características con respecto de eso, facelo no parque cara a cara, que podes ter múltiples identidades ao mesmo tempo, podes evaluar instantaneamente como os outros ven a túa identidade, e a terceira característica que che permite reaxustala e la modificando casi instantaneamente. Entonces, os costes que tiñas antes de facer eso co teu entorno circundante, porque se ti dicías unha cousa a un grupo e ao lado sabía, eso penalizaba a túa credibilidade e eso ten un coste social. Pero nas redes sociais, como funciona anónimo, é fundamental, ti podes estar constantemente negociando a túa identidade e modificándoa e adaptándoa sin ter que pagar eses costes. Entonces ten precisamente eses efectos coincidos perniciosos que estás negociando, un pouco a negociación é que negociamos algo e chegamos a un acordo onde ganamos ou tamén perdemos algo, pero chegamos a un acordo e había un coste desa credibilidade, pero as redes sociais non, e iso é perigoso. Claro, pero ademais combina isto co feito de que haxa certas disidencias que son silenciadas. Entón, se ti estás nesa disidencia pero de repente non ves a disidencia na rede social, como vas a escapar? Se ademais a parte digital é unha parte tan importante das nosas vidas e por suposto das xente máis nova. Que o digital é real. Fixeron a raíz deste estudio, fixeron un experimento onde, bueno, a certa xente que era víctima do discurso das redes sociais dixo, bueno, vou salir das redes sociais. Incluso fixeron un experimento de a cabo dun mes de, bueno, pues non volver, ou non me acordo, un mes e medio, decir, non volve, e lle deron incluso unha gratificación por eso, motivación extrínseca. E ao final dese experimento dixen, bueno, pues me atopo mellor, son máis feliz, sin estar, pero ao cabo de 3 meses volver. Por qué? Bueno, porque toda esa parte de relacións... Claro, é que é real, eso é moi real, non é digital. O sea, é digital, pero tamén... Claro, e tamén hai... Nutre do real. Claro, sí. E hai ese paradoxo de que no que é a parte máis de interacción humana como que nos sentimos máis sós que hai uns anos. Entonces esas redes sociais veñen a suplementar, complementar esa parte. Entonces, ao fin e ao cabo, renunciar a eso sí que ten un coste no que non estamos dispostos a. Sí, a tecnoloxía non é neutral. Eso é así. E despois tamén pasa outra cousa, que definimos as tecnoloxías polo seu uso. E cando construímos tamén hai sesgo na construcción da tecnoloxía, non? E un pouco seguindo o que comentaba Laura, ao final a tecnoloxía, e desmo perdonar, pero quen a construe? Homes blancos, heteros, caucásicos, podría ser eu, salvo que como todo este mundo é gordofóbico, ya non, vale, pero podría encaixar perfectamente no canon. Isto é, quero dicir, temos que asumirlo como é así. O do silencio me parece que é super pertinente e de feito é algo no que, bueno, que Laura e máis eu xa o vimos e coincidimos en varios proxectos de investigación, vale, onde analizamos a presencia de diferentes mulleres na rede e unha das consecuencias era o silencio, o que se veían forzadas precisamente para non ser víctimas de odio. Entonces, efectivamente, despois, claro, que non existe, se non existe onde está a disidencia, eu quero formar parte dunha comunidade, a comunidade é ABC e non te podes salir dai, con lo cual que temos unha sociedade ou unha xuventude, entre comillas, cada vez máis homoxénea, que cada vez se distingue menos entre sí, e isto ven ao fío de que hai unha semana ou dúas lía un estudio no que se decía que a sociedade actual é cada vez menos subversiva, cada vez hai menos expulsións nos coles ou menos gamberradas de las que te acaban llamando a la policía, pero ao mesmo tempo menos
brillantez ou menos perfiles de xente que un diamante que brillou polo que sexa, porque está tallado e polido a medida destes cánones que de alguma maneira reforzan, como se foran agullas hipodérmicas, a presencia que temos e que construímos de maneira xeral nas redes sociais. E claro, para mí tamén é moi fácil decir todo isto, porque ao final, con 40 anos a vida resolta, non? Funcionario, pero é moi difícil. Eu poño na pel dos adolescentes e é moi complexo lidiar con construir a túa identidade, a túa vida nun momento no que estás bombardeado e no que importa tanto o concepto que hai de ti mismo por parte de outras persoas. Eu, cando me enterei de Australia e da prohibición da presencia en redes sociais para menores de 16, non? 16, sí. O sea, me parece que é unha proposta. Non sei se é o camiño. A Unión Europea está pensando en seguir aos pasos. Ahora hai que ver Pero claro, hai que ver como funciona tamén, pero de entrada como oye, a ver, vamos a darle tamén un voto de confianza, non, a ver como funciona isto, porque ao final que coste que me dá un pouco de medo, o sea, eu penso que é certo, e sabémolo porque agora xa temos varias décadas de estudos científicos que saben dos efectos psicolóxicos especialmente duros nas persoas máis novas. Pero tamén me parece que é un pouco adultocéntrico centrarnos no feito de decir, bueno, como podamos poñer que non se pode usar Facebook nin Instagram nin a partir dos 16 anos, xa o problema que son as redes sociais tal e como produtos a día de hoxe e as súas amenazas nas democracias tal e como as entendemos van rematar, porque iso me parece dunha ingenuidade suprema. Son dous problemas distintos? Pode ser, pero de novo, dame medo que nos quedemos como en medidas cosméticas que haberá que ver se funcionan ou non, porque claro, está moi ben prohibilo, pero que alternativas relacionais van ter os alumnos? O sea, los alumnos, perdóname, a formación profesional. ¿Qué alternativas relacionais van ter? Vale, pues igual non usan Instagram, pero van a estar no Discord xogando os videoxogos que xogan, o a discurso de odio tamén está aí. Sí, estarán en Roblox e en outro tipo de claro, entón, isto como a venda pero bueno, hai que poñer tamén, o sea, hai unhas grandes empresas e corporacións que son as que nos propoñen as formas de mediar coa información. O sea, o mundo digital é cego por sí. Nos coñecemos cousas porque as buscamos en Google e un algoritmo nos dice onde están. Ahora cambia un pouco coa IA e nos relacionamos con certas persoas tamén porque forman parte deses contactos ou de xente que podremos conocer por o que nos dice a IA ou o algoritmo de TikTok en 40 minutos nos ten calados e nos ofrece unha serie de contidos. Pero esas empresas teñen moita responsabilidade. Eu, de verdad, non me canso tampouco de decilo que Instagram, antes de ser Meta, vale, Facebook, cando era unha empresa e todavía non estábamos aínda co caso de Cambridge Analytica e por certo, os responsables do Brexit, as cousas hai que decirlas, e de inferencias políticas en moitos procesos electorais. Con lo cual, o que decía Xavier do risco da democracia é evidente e está aí. Pois, simplemente para terminar con esta reflexión, Facebook no ano 2015-2016 xa tiña estudos do seu equipo de investigadores que dicían que Instagram era unha rede tóxica para as adolescentes e seguían coa teima, 2 anos ou 3 despois, coa teima de sacar un Instagram Kids. O sea, isto en que cabeza cabe? E perdonadme que me poñe tan furioso e tan discurso de odio, pero non me parece nada serio como deixamos campar ese. Tú falabas de, como lle chamaches? Capitalismo ou tecnocapitalismo? Tecnofeudalismo. Tecnofeudalismo era o concepto de Varoufakis e ten bastante sentido, porque ao final é unha vasallaxe digital. É unha idea de como as plataformas poden interesarlles por motivos de rentabilidade, bueno, de alguna maneira promover ou non meterse moito con este tipo de discursos. Ou ir abertamente, como Elon Musk, como defende abertamente a Alternativa por Alemania como un partido político que debe ganar unhas eleccións. Cando tú tes o medio de comunicación, vale, non eres Randolph Hearst, vale, pero tes X, que es unha ferramenta que pode insertar calquer idea, prácticamente, co volumen de usuarios que ten, por moi horas baixas nas que este vivindo agora mesmo. Gustaríame falar agora, para calquer membro da mesa, sobre as técnicas, ferramentas que dende a propia inteligencia artificial podense empregar
ven para identificar, ven para moderar automáticamente este tipo de discursos. Se considerades que é un modo de un pouco paliar ou de solucionar en que sexa parcialmente o problema, ou considerades que non, que o problema é máis profundo e ten que ser resolto de outro xeito completamente distinto. Bueno, desde o punto de vista, aquí podería falar mellor Martín porque forma parte dun proxecto europeo no que se está investigando, é dicir, a día de hoxe non temos a resposta a como automáticamente iso se pode facer ben. Non existe a técnica, entón, para min... Pero sabemos como a muller dando peito mal. Sí. Claro. Iso automáticamente está recoñecido e non. Claro, entón, temos, a cuestión é, neste caso, non temos o coñecemento técnico para facer iso de xeito automatizado, non? Entón, claro, cal é o fallback, o que se fai, o que están facendo as redes cando queren facer, as grandes redes, cando queren facer isto, pois ao final estás explotando psicolóxicamente a traballadores en países do tercer mundo para facer ese traballo manualmente. Entón, ollo, porque para que o mellor eu en Instagram se poño unha foto que me sae un Michelin, alguén non me poida dicir estás gorda porque posteas isto, alguén o ten que ler en Latinoamérica, estar lendo mensaxes desas por $2 la hora durante 50 horas a semana, claro, de novo, é que estamos nesta economía globalizada onde cando a tecnoloxía non chega, ao final explotamos o terceiro mundo. Entón, a min non me parece a solución, claro. Sí, eso é precisamente o concepto de traballo fantasma. Correcto. Que fala de Mary Gray. Eu aí son, digamos, diría Humberto Eco dos apocalípticos. Eu me manifesto profundamente en contra do solucionismo tecnolóxico. Eu creo que aí a inteligencia artificial pode dar axudas, pode dar intencións, pero que non funciona. Eu aí son, a pesar de que ahora falamos máis de poshumanista, eu aí teño unha postura profundamente humanista. É dicir, solo na formación, solo na educación, neses primeiros momentos, no aprender a construir as nosas identidades, aprender a negociar as nosas identidades, aprender a escoitar aos outros e enfrontarnos tamén cando alguén nos leva a contraria. Temos que enfrontarnos a eso, temos que enfrontarnos a que hai non todo se basa en likes, non todo se basa na aprobación. Vas a topar alguén que che vai dicir no, che vai dicir a veces con razóns e a veces sin razóns, pero hai que lidiar con eso, forma parte de vivir en sociedade de toda a vida. Entonces creo que eu son un defensor de que o camiño para poder, non vexo moi difícil eliminar ese fenómeno, pero impedir que eso se converta nunha amenaza e que acabe rompendo a sociedade ou afectando a como convivimos, ben pola parte da nosa educación e da nosa formación como persoas. Só un detalle que me chama moita atención. Fixeron un estudio que contaba tamén neste libro Chris Beck, perdona por falar sempre o mismo, pero que está moi relacionado con isto. Fixeron un estudio en Estados Unidos despois das eleccións de 2016 sobre o tempo que pasaba a xente, as familias reunidas no Día de Acción de Gracias. E descubriron que as familias que estaban en visións políticas opostas, as cenas duraban entre 30 e 50 minutos menos. Polo que sexa. Polo que sexa. A mí chamou moita atención. É dicir, ese momento do que non hai... Chegamos ali e acaba sendo unha pelea identitaria de partido político, pero de verdade non podemos convivir falando de outros temas importantes, pero que non acabe sendo unha batalla campal identitaria sobre o partido político que defendemos. Que temos que aprender a ter esas conversas. E xa acaba. Sí, moi interesante isto que decides agora, porque Martín mencionou agora isto da cuestión da educación, unha educación humanística, etc. Teño aquí notas que recollín sobre algúns traballos que se están a producir no ámbito da filosofía para nenos, porque tratan de estimular en nenos pequenos o pensamento crítico e creativo,
e sobre todo un concepto que a mí curiosamente eu non o coñecía, pero gustoume moito, que é o que se chama en inglés care thinking, é dicir, o pensamento do cuidado. O tema dos cuidados é un tema moi interesante, de actualidade, pero eu non me fixara, cando menos ata agora, no concepto de pensamento do cuidado, o care thinking, a idea de crear un núcleo ético afectivo que fomente a empatía, o recoñecemento do outro, a atención á alteridade, a construcción da identidade persoal a través do cuidado do outro. Por exemplo, este é un traballo que está facendo José Barrientos Rastrojo e outras persoas que traballan neste ámbito. Considerades que isto pode ser... É dicir, non vayamos a solucionar o tema pola vía punitiva, pola vía tecnolóxica, senón pola vía máis preventiva. Que considerades sobre isto? Pode ser unha posibilidade ou é unha utopía? Eu particularmente estou aliñado, sei que aquí hai pouca disidencia, estou moi aliñado con Martín, o sea, a alfabetización digital é fundamental, ten que ser parte do currículum na educación, e desde etapas moi temperás, o sea, xa non se trata só de sei que enseñarlle a manexar o rato e tal, non, o sea, eu falabas ao principio dos cursos da guía, certo, que é algo que me gusta moito. Eu síntome un fraude cando dou un curso sobre como utilizar ChatGPT, porque a veces síntome como cando hai 20 anos dábamos cursos de como utilizar el correo electrónico, é un pouco así, pero sí que é certo que esa alfabetización crítica e a alfabetización digital non é só usar unha ferramenta, senón ser un pouco crítico coa ferramenta. E por que se preguntas así, ChatGPT che devolve isto? Por que ten este comportamento tan servil e de que sempre che dá a razón? Nunca te cuestionaches eso? Por que cando lle preguntas dibuixan unha imaxe dunha persoa que está chorando sempre unha muller? Esas cousas son... Eso é importante desde idades xa moi temperás introducilo no currículum educativo, porque é parte de crear adultos funcionais e críticos, que por certo é tamén parte do noso traballo na universidade. Vale, quero dicir, non estamos aquí para formar la masa laboral del mañana, senón para formar persoas que sexan críticas e que se cuestionen tamén constantemente o que pois igual hasta hoxe non se cuestionou, vale, pero esa é unha parte fundamental. Eu sí que creo que a educación é o camiño. Que pasa? É un camiño largo e difícil, porque ni sequera compartido. Vou disentir da hipótese. Eu non penso que necesitemos... eu podo estar nesgada pola miña propia experiencia como nai, vale? Pero non penso que necesitemos fomentar a creatividade nas crianzas pequenas. Eu penso que necesitamos non matar esa creatividade, porque na súa socialización, é o que dicía antes Xavi, cando aprenden que teñen que encaixar. Eso ten moitas implicacións. Eu lía un libro, estou lendo un libro de Teresa Moure, que é a directora do CIXEF, e falaba nesto que comentabas, non? De como inculcar a política, o sea, ese pensamento desde os coidados. E fala dun experimento que fixeron con crianzas, como, o sea, o spoiler é, isto está na socialización que facemos das crianzas, vale? Entón, a súa socialización, como os criamos entre todas, co exemplo que damos na rúa, co exemplo que damos na casa, por suposto, eso é o que despois nos leva por caminos distintos. O experimento era, un dilema ético que se presentaba a crianzas moi pequenas, e o dilema é, tes alguén na casa que necesita unha medicina, ti non tes para pagar, e sabes que na farmacia a teñen, non? Entón, a resposta do neno era, eu vou na roubar, porque para a miña nai, eu non quero que a miña nai morra, vou roubar a medicina. A resposta da nena, era se alguén quere máis detalles sobre o experimento, conta despois, pero a resposta da nena é, eu voulle ir chorar ao farmacéutico. Entón, a explicación por detrás é como a socialización máis masculinizada nos leva a cumprir as normas, e as normas son as que son, e cando hai unha norma que para min merece a pena ser rota, pois vou na romper. E síntome legitimizado a romper unha norma coa que non concordo. Pero a socialización desde o coidado é, mira, hai normas que estarán aí, pero
o que hai detrás das normas son as persoas. E volvemos un pouco ao tema de a colectividade, que entre todas construímos a sociedade na que vivimos e que a tecnoloxía non nos soluciona os problemas. Entón, tío, o farmacéutico é unha persoa, a farmacéutica é unha persoa. Que posibilidades hai de que se ti lle dis, mira, que se me morre millonai non poidades atopar unha solución? Por que iso se descarta? Por que nos quedamos só co normativismo? Isto tamén nos pode levar un pouco a orixe do debate desta tarde, non? Falábamos das normas, temos moitas esperanzas postas nesta lei europea sobre a IA e como se vai aterrar, pero ao final é que somos persoas en todas as cadeas, desde as xuristas, as tecnólogas, as usuarias. Entón, non podemos pensar, como tampouco vai solucionar toda a tecnoloxía, non o vai solucionar toda a normativa legal, non? Entón, bueno. Pero todo nos impuxa, a que somos persoas, pero individuales, e na nosa pantalla, e no noso maldito scroll infinito que é o cancro digital do século XXI. Sí que é certo, tamén é verdade que se queres construir algo colectivo tes que ceder parte da túa individualidade e do teu... Pero é un pouco como cando falamos da loita do feminismo. O feminismo non vai medrar se non se cede por parte dos homes dos seus espacios de fala. E sei o incoherente que é o que estou a decir, que se xame que está dicindo isto. Pero o feminismo non vai ganar máis porque as mulleres falen máis alto, senón porque moitos homes deixen de falar. Un caso concreto, columnas de opinión dos medios de comunicación. Quenes opinan? Nunha proporción de 80-20, eu diría que homes están non precisamente no 20, vale? Pero iso tamén é parte tamén de como se construe a sociedade e de que sí, efectivamente, as redes sociais son un reflexo deforme, estou totalmente de acordo. De feito, cando se falaba de que no, es que Twitter es el termómetro de la... Ostras, ese termómetro está para min está na escala Fahrenheit, que é a que non entendo, porque é totalmente deforme, donde, claro, hai uns poucos que teñen moita voz e parece que se falan moito máis sobre certos temas dos que despois hai moita